Bueno, que se fai justicia, non sei se ainda o señor Núñez vai dubidar de se xa teñe que dimitir, porque non sei se os inhabilitados procede que dimitan ou simplemente xa son inhabilitados, ou se van ainda a agarrar a ver se un recurso dá tempo para continuar no posto. Francamente, non é máis que un esperpento. Por lo tanto, que a capital de Galiza, a sede das institucións de autogoverno político non administrativo, o Parlamento Camar Representantes e a Xunta de Galicia, o Goberno, que o Goberno Municipal esteña esta situación e que se teña que chegar a que sexen por sentencia inhabilitados todos estes membros e outros que están imputados, o que pode ser mañán, pois se explica perfectamente por que o monarca di que quere dedicar, porque é un caso máis entre tantos que se están dando. Por tanto, o problema é que está podre todo o rexime político e as súas institucións, non? Con escasos oasis onde a podremia non chegou dentro das institucións. Oasis na magistratura, en algúns outros eidos, no tratamento do eido político tamén, das forzas políticas e dos parlamentos. Algo mais, non?